así diante da jefa que non se debe. Ola, que tal? Mi madre, estaba aquí todo o mundo, xa hai 24 persoas. Non tiñas máis que facer? Ou botabasme moito de menos? Quen temos por aquí? A ver, temos a Nieves. Hola, Nieves, que tal desde Vigo, que sempre está por aquí? Moi boa tarde. Quen anda aí? Pois non lle debía de andar ninguén aínda, porque era moi cedo. Sí, pero estaba Carliña, que hoxe mandoume unha foto dun alquequenje que ten enorme, máis grande que ela bastante, que o temos repe, o sea, porque ela trouxome a min unha plantiña, eu mandiñe unha foto do meu, pensando que iba a presumir de que o meu estaba grandísimo, e cando me mandou a foto do que ten ela, Carliña, que din alucinada, porque o teu é moito máis grande que o meu, ainda encima, o sea, que teño unha alumna moi, moi aplicada. Moi ben, que ninguén se olvide, aquí estamos esperando, Chelo. Moi boa tarde desde o 6. Hombre, Cristian, que tal? Desde o Castro de Xián, que tal vamos? Que tal vai esas patorras que tiñas un pouco estropeadas? Lador, que tal? Buenas tardes a las buenas. María, buenas tardes, querida Mar. Buenos días desde Lorbe Oleiros. Lorbe, pero ti non eres da Coruña, que pasa en Lorbe Oleiros? Bueno, estará de vacacións, que estou a preguntar eu. Alicia, que tal desde Ourense? Moi boas tardes desde Vigo. Que tal María, que tal por aquí? Buenas tardes desde Zas. Sabías que vou ir a Zas? Mavita. Vou traballar estes días á Costa da Morte, avísoche. Tesme que buscar un sitio chulo para comer aí, para comer por aí. Moi boas tardes e soleadas desde xuño. Que tal? Home, soleadas, mira, xa desde xuño vos vedes como brilla ainda o sol desde mi ventana. Pois ainda está brillando o sol. Hola, que tal desde a Estrada, María Souto, que tal? Desde Pontevedra, Margarita, Mari. Moi boa tarde, joder, que gana tiña de estar aquí con vos, queredes saber que dixo eu? Pero por que boto eu isto tanto así de menos? Volvíme jonqui do directo. Dixo eu, pero se a semana pasada fixen o directo, pois tampouco non sei, non me entendo. Tiña gana de parlotear conmigo misma, porque isto é como parlotear conmigo mismo. Que tal desde Laza? Oh, Dios mío, buenos días, Sonia. Sonia está encantadísima de estar aquí, porque con exclamacións, oh, Dios mío, que ben estamos aquí. Dadelle ao me gusta, porque me vou a cabrear, porque 83 personas, 30 me gustas. Non pode ser, non pode ser. Moi boa tarde, pozo de sabiduría do mundo natural. Que tal? E ti eres quen? Carlos. Hola, Carlos, que tal? Desde San Cristóbal de Cea. Pois nunca estuve en San Cristóbal de Cea, non sabía nin que existía San Cristóbal de Cea. Donde fan o pan de Cea? Claro, os bolos eses, me imagino que sí, claro. Vivo en Lorbe. En un pueblo de Oleiros, provincia da Coruña. Eu pensei que eras de la Coruña, Capi, del centro. Pensei que eras del centro de la Coruña. Que tal, Elvira? Que tal? Xa estamos aquí. Pois moi benvida, muller. Séntate, rómbate. Fixes o café, que a mí non me deu tempo a facer o café. Estuve na horta hasta fai un ratiño, pero subín para arriba. Vas a vir por Saviñao, Monforte ou Chantada? Mira, por Saviñao non sei nin onde é, que se me dixeras que en Portugal, cadrábame ben, pero non me aquelaba a min a Galicia, o sea, non. Vamos a ver, lunes ou martes, vou estar en Zas o viernes 12, en Dumbría o lunes 15, en Rodeiro o sábado 20 e o 27 en Ames. Isto deste mes, charlas, por aí. E onde estuve en Santiago, encantada, Jesús, por fin, conocémonos onte, desvirtualizámonos, agora doume de conta, Jesús. O sea, a miña mente fai como un recordatorio ou do vosso nome co apellido, ou máis ben, da foto que tendes ao lado
por iso, se cambiades a foto para min, descalabrades os ecosistemas todos, e os chakras, e todo, porque non vos encontro na miña cabeza. Eu son de memoria fotográfica, e onte fun dar unha charla desde a Laracha. Hola, que tal, Ana? Onte fun dar unha charla a Santiago, ali a área central, e Jesús, ven hasta ali, e conocémonos por fin, depois de tanto tempo, mira ti. Enseñoume Jesús e súa nai, Marina, vale, porque me enseñou un vídeo de súa nai que non pudo vir, pero grabou un vídeo para me mandar un cariño, para me mandar non sei, unha aperta, un cariño. Gustoume moito, o sea, que eu a Marina mandolle desde aquí, outra vez de volta, un bico moi grande, Marina, porque díxome que me estaba vendo, así que este bico é este momentazo para Marina, e gracias polo vídeo que me mandastes así con tanto cariño. Estuvo moi ben, a verdad que a charla ali onte estuvo moi ben. Vou a contar unha cousa, mira, a fillada aprende moi rápido, pero é pola profe. Bueno, non é tanto pola profe, é tamén polo pai e pola nai que están detrás, que lle cumplen os caprichos todos. Ela di jaliña, papá e mamá compran jaliña, que tamén é. Despois que eu, por moito que vos diga como fago as cousas, se non as facedes, non se transportan, non se teletransportan no sistema que temos. Non, vos tendes que traballar, o sea, se vos van ben os cultivos, o mérito é voso, eu non levo mérito ningún. Pero mirade, onte, cando vou dar unha charla a unha asociación ou un cole ou así, e son 20, 30 personas ou 40, todo máis, estamos como máis cercano, como estar en petit comité, estamos aquí todos xuntos, fago como, eu incito a xente para que estea cómoda, para que se sintan ben, que non se sintan cohibidos, que non vos sintades tal, incito a falar, incito a preguntar, procuro que a charla sea amena, dinámica e aproveitosa a todo isto, claro que é como un directo, pero bueno, vou falar eu máis. Pero cando vou a un tipo de charla como o que fun onte, imponse moito máis, porque iso de subir a un escenario con micro e que o público estea así, sabes, sínteste así un pouco como a París de Noia, non é o mismo, ás veces acojona un pouco. Pero bueno, o de onte estuvo moi ben, o sea, estuve moi a justísimo. Hola, que tal, desde Palma de Mallorca? Pois debe facer frío por aí, Nusca, se poño o chaleco que levas posto, morro aquí no morrazo. En serio? Pois mira, vouche dicir unha cousa, aquí non é que, ao mellor, o termómetro pode marcar 18, non marca moito, de feito creo que o podo ver aquí, non, é que teño un teléfono medio novo, e ainda non sei moi ben como furrula, pero non me pon a temperatura lá. Bueno, pero a 20 grados non pasamos, Tempo. El tempo das a 8 grados, e foi o que fixo todo o día, menos incluso das a 6 e das a 7. Fixo, aquí, Pero sabes que pasa? Que ainda encima un vento, e máis é un vento como frío, parece que ven algo do norte. Eu non sei se está tirando por un anticiclón, vai haber chuvia ou así, que non me din, pero a min a sensación que me dá así na piel, cando ven o vento con algo de aire do norte, noto o frío ese, eu noto, non sei por qué, pero tira de borrasca, fijo, o sea, que vai a chover en 2 ou 3 días, segurísimo. E fai frío, porque fai moito vento, e o vento, se che digo, trae un airiño do norte, e aquí sí que fixo falta, estuve máis na horta, e non que tiña nin a chaqueta, nin estaba que manca corta tamén, pero non, nin a chaqueta, nin o chaleco, está todo ben aí, está no seu sitio. En Palma de Mallorca, seguro, rascallú, rascalluñún, supoño que facerá máis calor que aquí. Aquí é que ainda, parece que ainda non chegamos á primavera, parece que está empezando agora a primavera, e xa estamos no verán, Eu non teño a sensación térmica de estar no verán. Eu ainda teño frío cando me deito na cama, ainda necesito manta, o sea...
sensación moi fría. Moi buenas noches, Nusca e tropa, Pilar desde Haia, Guipúzcoa. Doulle o me gusta, bien. Bueno, tamén hai 80 me gustas, pero sempre vai en aumento a xente que está de saber o vídeo. Sempre son moi baixos os me gustan. 90, 100, 110, faltan 40 me gustas, polo menos. Ondiñas veñen e van. Moi boa tarde, desde Isorna. Hola, boas tardes todos desde As Pontes. Creo que me chamaron para ir ás Pontes tamén, porque me sona. Pero creo que ainda o teño así como en trámites para pechar, pero creo que vou a ir. Os allos hai que deixalos secar antes de arrincalos da terra? Sempre, Carmen, sempre. Dependendo do que queiras facer. Mira, eu vouche dar o meu consello, o que fago eu, é o que me gusta enseñarlle se alguén non sabe como facer. Que pode ser que eu che diga, agora vouche responder, e pode ser que digas ti, pois aquí nunca se fixo así. Bueno, pois ti fai como queiras. Fai como sempre che enseñaron, se queres e se che vai ben. Pero eu vouche dicir unha cousa, mira, cando un allo fai o bulbo, de que lle o bulbo engorda, despois a partir desa que xa non tens nada máis que facer. Engordou o bulbo e xa non hai nada máis que facer, excepto esperar a que seque. Ti podes comer o allo cando é allo tierno, cando aínda non empezou a separar moito os lasos, ti podes arrancar esa cabeza e cómelo como allo tierno. Todo, incluso as ramas verdes de arriba a baixo, incluso as raíces, se queres, lávalas ben e podelo comer ben, como ajete tierno. Pero se o que queres é conservalo durante meses, a planta, os allos, de que engorda o bulbo, hai que deixar que entre en senescencia en por ela sola. E diredes vos, que é iso da senescencia? Sonache como a senil, non? Pois precisamente é iso. Unha planta non fai o bulbo e o protege para que dure moitos meses para nós. O sea, non fai para que nós teñamos allos secos todo o inverno. O que quere conseguir a planta é que, como o allo xa está listo en julio, en agosto, por exemplo, xa está listo para quitar da terra, o allo sabe que non pode volver a enraizar para volver a germinar hasta que veña o frío, porque necesita entrar en estratificación, necesita frío para empezar a jomar. Entón, que fai? Ten que entrar en senescencia, ten que proteger o bulbo durante uns meses, un período de meses que vai desde finales de verán, ou julio ou agosto, e hasta que este entrado perfectamente o inverno, que é cando se plantan outra vez de novo os allos, que ten que ser, pois eso, noviembre, diciembre, xaneiro, con frío na terra, ten que entrar con frío na terra, senón non vai a facer boas cabezas de allos. Entón, o allo, que vai? De que ten a cabeza ben formada, grande, aínda ten moito traballo por diante. E cal é o traballo? O traballo é que ten que facer a senescencia. A senescencia é todo o laso que ten para arriba, todo o poder de nutrientes que tiña concentrados nos lasos verdes, pouquiño a pouco e ordenadamente vai a tirar deles para baixo e vai nos a meter dentro do bulbo. E iso vai a facer que o bulbo vai a ganando fortaleza e resistencia para botar uns meses jardado, e iso é a consecuencia de que os lasos se poñan amarillos. O sea, todo vai a volver, todo o que estaba arriba verde vai a volver a entrar dentro do bulbo do allo, e iso é o que vai a conseguir que o allo se manteña perfecto durante uns meses. Que pasa se arrancamos os allos cando aínda teñen os lasos verdes? Pois non pasa nada, simplemente ou que che vai a empezar a fumar antes de tempo, ou que che van a pudrir algúns dentes, ou que che vai a coller bafo e van a quedar como dentes blandos, non secos, non rico, non con un sabor a allo como ten que ser. Os allos temos que esperar a que entren en senescencia por eles mesmos, nin doblándolle as cintas, nin amarrándolle os lasos, nin... A planta sabe perfectamente o que ten que facer. Se ti lle faz daño a esas cintas, dándolle un nudo, ou doblándolle o laso porque sempre se fixo así, o único que vas a conseguir é dañar
a entrada de volta desde os laxos hasta o bulbo. E dis ti, pois aquí sempre se fixo así, pois o queres facer, sigue o facendo. Agora, que non é o xeito máis axeitado, nin é a maneira máis natural de que un allo se conserve por sí mismo durante moitos máis meses. Se deixamos que a planta faga o seu traballo, entre en senescencia e tire de todos os nutrientes que tiña reservados nas follas, as amarille el solo en por sí e as meta para dentro, vas a conseguir un mellor allo. Quero dicir, esa é a maneira correcta para min de facelo. O sea, respetar o ciclo natural de todas as cousas. E do allo tamén, por suposto. Isto non quita que ti, por exemplo, a partir de junio, de julio ou a primeiros de agosto, se che fan falta allos, que non os vai a escoller ao tallo, collos que queiras, pero hasta que estean secos de todo non deberías quitalos da terra. E aínda despois de quitalos da terra, mirad o que vos digo, aínda deberíades de deixar secalos en por sí, que eles solos secaran un pouco máis sin quitarlle nin o laxo, nin quitarlle a raíz. Había os que deixar secar polo menos unha semana máis ou así, para que se sequen eles solos e que ganen esa fortaleza para que sean fiables durante máis tempo, senón non é o mesmo. Vamos alá. A ver, se os avións deixan estela no ceo, cambia o tempo. Ai, sí, eu nunca escoitarei iso. Pois hai cambio de tempo, porque hai unhas estelas a ver, aos meus ollos parecen como do ancho dun campo de fútbol, e desde norte hasta sur. E, joder, pero, pois mira, ti, pois nunca os coitara. Por as presións, ao mellor, polo cambio de presións, pode ser, pero xa me colleu a curiosidade. Se a Celi me fixo ir depois a mirar a ver por que pasa iso. Gracias, Celi, nunca os coitara, pero pareceme que ten sentido. A min pareceme que ten sentido. Se ves as pontes, avisa. María, eu sempre aviso, sabes que pasa? Que antes de que me confirmes, xa non podo avisar. O sea, eu podo ter un previo porque se poñen en contacto comigo, pero mentras non sea oficial, eu non podo dicilo. E despois, de ser oficial, aínda non podo eu como anuncialo hasta que me dean como o permiso. Quero dicir, cada persona que me chama e que me contrata pois ten a súa maneira de facer as cousas e ao mellor pois non queren que se poña hasta 2 días antes ou unha semana antes, outros poñenlo moito, para min, para o meu gusto, demasiado tempo antes, pero eu sempre o vou a publicar nas miñas redes, sempre, sempre, sempre. Despois hai xente que prefiere poñer ou sacar o cartel ou así, primeiro para a asociación. E ás veces se enche o plazo de xente, o sea, o aforo, se enche solo cos da asociación ou cos desa aldea. Entón, eu cando o saco solo é para dicir que vou, pero xa están as entradas agotadas. Pero iso pasa así. Pero non teño problema ningún en ir a outra asociación. Se conoces unha asociación por aí que me queira chamar, que me chame. Vou encantada. Ola, Nusca, que opinas desa xente que di que en San Juan hai que varear os limoeiros? Eu da xente non opino. O sea, tal como mo planteas, parece que teño que opinar do que a xente pensa. Eu, no, cada un que penso que lle dé a gana. O sea, o de varear os limoeiros ten un sentido. En San Juan xa vas tarde, se os queres varear. Vou explicar a parte científica, non? Porque é verdad que hai moita xente que estou lendo. Mi madre cogía los ajos, los pelaba y los congelaba. Lador, porque tu nai o que quería era conservalos, claro, máis tempo, pero a mellor era porque os collía demasiado temprano, durabanlle pouco e quería que lle duraran máis. O mellor pode ser eso, pero bueno. Pódense congelar os allos totalmente, Celi, o sea, totalmente. Non che van a saber, a ver, para un guiso ou así están ben, eu ainda che diría máis, se queres congelar porque tes moito, ainda os picaría un pouquiño para que non perdan o crunch, digamos, por si non volvense momos, porque o allo ten agua, e a agua cando se congela dilata, ao dilatar a agua, o allo rompe as fibras, porque aumenta a súa densidade, non? Volvese como máis grande, sendo o mismo
o mismo tamaño, pero aumenta, porque a agua aumenta ao congelar. Entón, rómpense as fibras, e cando vas coller o allo do congelador, está fofo, está momo, está blando, está... Entón, para min, collede nota que este é un trucaxo. Se queredes congelar allo, o mellor é pela os allos, córtalos un pouco ou máis miúdo que poidas ou así, e bótalos en aceite de oliva, e co aceite de oliva bótalo nunha cubitera, e ti vas congelando, logo se congela, moi rápido, o aceite vais á temperatura, mételo na nevera, casi xa se petrifica, non? Mételo, cando estea congelado, vacías esa cubitera en unha bolsa e volves a encher outra vez, e ao mellor, home, pois igual botas toda a mañán facendo o mismo chollo, pero despois en cubitos, ao congelarse no aceite, o aceite non chega a un punto de congelación como chega a agua ou os líquidos, porque é moito máis denso, entón non chega a ese punto de congelación, e non permite que o allo perda esa estrutura que vos digo de congelación, que cando queda como blando, fofo, momo, pois iso non o fai. E así desta maneira, pois é vos como máis cómodo un salteado, un cubito, para un guiso de carne, 2 cubitos, e xa tes o aceite co allo incorporado. Inclusive podes botar, pois, albahaca, prixel, e facer un cubito sempre co aceite de oliva, que é moi interesante. Menos aceite, o sea, moito máis allo que aceite, porque aceite podelo botar a maiores na tarteira. O aceite só é para que o punto de congelación non sexa tan alto, lo que non congele tan alto, é para que o allo non se dañe tanto. Así, entón. Non, estaba contestando por aquí, se non me vai a acordar. Hola, nueva suscriptora. Like 87, Giovanni José Brancamonte va a formalizar. Bueno, pois, Eva, bienvenida. Xa teño unha nova suscriptora desde Venezuela. Encanta meter xente desde tal lesos por aquí tamén. Hola, Chousa, buenas tardes. Somos un matrimonio que empezamos este año con una huerta nueva. Tenemos una duda. ¡Joder! Si empezades este ano e só tendes unha duda, iso é maravilloso. O sea, o demais está todo controlado. Só unha duda, vamos a ver. Podemos podar las sandías? Podemos podar las sandías ou los melones? Podéis no, tenéis que podarla, Tania Páramos, porque a sandía ou melón, se a deixamos ir a la buena aventura, pode ser que vaya ben, pero un ano. Pero, por norma general, hai que podala. Como se poda? Vai a botar unha rama principal, que vai a ser como unha culebra, non? Vai indo. E desas salenlle secundarias, vanlle salindo como brazos secundarios. Bueno, pois, ti conta polo menos 4 secundarios ou 6, si queres, máis non, son moitos, o sea, con 4 vai ben, e con 6 tamén. E o ramo principal, pínsalo, o sea, cortaslle co dedo a cabeza. Entón aí deixa de crecer. Entón que fai? Centraliza a forza nos 4 brazos laterales para ter o fruto mellor, porque senón, se a deixamos ir de madre, pode ser que vaya ben, xa vos dixo, a mellor tendes unha sandía que non podastes nin se vos ocorreu pasar por ali e collestes dunha sola planta 6 sandías de 5 kilos. Un ano, quero dicir. O normal é axudarlle, podala, quitarlle a guía principal cando xa teña laterales de 1 metro polo menos, e despois os laterales tampouco non deixalos ir por aí no, que en canto teña pois, non sei, 4 ou 5 flores cada brazo, tamén lle cortamos a puntiña, pinsala, para que centralice a forza nese cachiño. Con que unha planta nos bote 4 ou 5, xa, moi ben, unha planta con que nos botara 2 sandías tamén xa estaba ben. E se nos bota 3 ou 4 xa está super genial, o sea, non cairamos máis, que xa vos digo, ao mellor está a terra super ben, foille ben, estuvo no tempo perfecto, soleado, calor perfecto, e unha sola planta tuvo, bueno, sandías para toda a aldea, pero non é o normal, o sea que sí que hai que podalas. Vas a ter que subirnos os puntos aos que lle damos na máis empeza o vídeo.
Pois ten razón, María Dolores, xa vos vou a subir de puntos e máis de categoría. Os primeiros, o que pasa é que eu non vexo quen lle dá o like. Se eu pudera darlle ao pitoco daqui do like e nombrar os que faltades por darlle ao like, facío, puñíos aquí en evidencia, pero non se pode. Así que vos teredes que saber se lle queredes dar ao like ou non. Teño esterco de vaca, ben feito, que xa parece terra. Vale, iso sería bon para botar os pimentos e os tomates. Maravilloso! María, se era esterco de vaca e xa ten aspecto de terra, non abuses moito, porque eu non sei canto tempo ten, pode ter aspecto de terra e ao mellor só ten 6 meses ou 7 ou 8. Ollo, porque pode ter moita carga de nitrógeno, aínda que ti non o vexas, pero se ten moita carga de nitrógeno, que lle vai ir ben aos tomates, aos pimentos e tal, pero se ten moita carga de nitrógeno, o nitrógeno o que consigue é duplicar células, e o que fai é follas verdes, bonitas, grandes, con un verde espectacular que mete envidia que fai moi ben a clorofila, porque ten un verde brillante, bonito, oscuro, pero iso para os tomates non nos interesa. Nós queremos que as follas sean grandes, brillantes, bonitas e verdes nos repolos, nas acelgas, nas espinacas, nas coles, nos coleiros, no romanesco. En iso queremos que teña follas. Pero claro, se cargas moito de nitrógeno e ao ser caca de vaca, dixésteme de vaca, bueno, de vaca ou de porco tamén daba o mismo, pero se me dis de vaca e se estaba nunha corte, posiblemente teña carga de nitrógeno, ao mellor non se descompuso ben. E se lle botamos aos tomates, van a empezar os tomates a ter unhas follas maravillosas, van a empezar a botar follas enormes e moito o que se lle chama o chupón, o que nace xusto na axila, sabes, aquí, vara principal, folla, e aquí nace o chupón, non? Pois vai a empezar a botar chupóns como un tolo. Pero vas a deixar de ter flores, e se deixa de ter flores, non vas a ter tomates en unha temporada grande da planta. Entón, ten cuidado, porque un pimento e un tomate, unha vez que está desarrollado, xa despois de que pasaron 2 meses de que o plantastes, se queres volver a fertilizar, hai que facer máis fincapé en fósforo e potasio, non en nitrógeno. E iso ou é un humus ou un compost moi madurado de un par de anos, ou é humus de lombriz, que tamén vale, ou, non sei, por exemplo, un purín de ortigas diluído, que tamén che valería, que tamén lle daría boa forza, sin aportarlle demasiado. Bueno, nitrógeno tamén. Bueno, purín diluído. E nunca foliar, a min iso de botar puríns foliarmente non é algo tampouco que me guste moito. A ver, vamos aquí. Ao final sementastes os geranios? Sí, xa os teño sementados. E máis, sementín os geranios que me dou Cristian, sementín ruibarbo, que me deron alá cerca de Portugal, que me deron unhas sementes tamén, e teño sementado. Outra cousa que nasan, pois xa xo direi. Ademais, o semirín o sementeiro, e vou a mirar a ver se é... Espere, que xo digo. Aquí teño. No, geranio non me saleu ningún, porque teño aquí unha chuleta do que plantín en cada parte do semilleiro e o único que me nasceu foi chía. Semente de chía, que plantín a chía. Hola, Nusca, hola, que tal? Socias. Hola, Nusca, el jabón Clarín funciona para matar los piojos. ¿Cómo recomiendas el tratamiento con tu jabón? ¿De qué piojos falamos, Teresa? ¿Piojos? ¿De aquí, así? No. Non sei que jabón é ese, así que primeiro vou ir mirar que é jabón Clarín, ou a que lle chamas ti jabón Clarín. Jabón como se escribe eso? Con M. Clarín.
O sea, é xabón potásico, non? É parecido ao lagarto. Non sei os componentes que ten, pero sí que vale, o sea, aínda que non sea de potasa, non sea xabón potásico, é un xabón natural. O sea, natural en barra de 400 gramos, aquí non explican nada. Pero dame toda a pinta de que sí. Vamos a mirar, é que non pon os componentes tampouco, pero bueno. Es un clásico en los hogares mexicanos, ideal para el lavado diario, con la calidad y el rendimiento. A min tamén toda a pinta que é como o xabón lagarto, e se non é potásico dá igual, aínda que non sea feito de potasa, é un xabón natural, que é un xabón tipo como a Marsella, pero que se non ten moito aroma, se ten perfumes, millor evitalo, pero si, ten toda a pinta de que é o mismo xabón que uso eu aquí, só que é outra marca, é outra fábrica. E para matar piojos, eu supoño que Álvaro Pereira, que mo dirás, piojos, supoño que te refieres aos das plantas e que te refieres ao pulgón. E quero pensar que ao mellor aí en Argentina que de Portugal. En Portugal. Como recomiendas el tratamiento con tu jabón? Ou hai algún jabón específico? A ver, Álvaro, hai jabón específico, o sea, xa hai xabón feito para tratar o pulgón na horta. Eu fago eu porque me fío máis do que fago eu, porque o que ven feito en líquido, bueno, pois non sei, eu prefiro facelo eu, gústame facelo eu, así sei como o fixen, e controlo, e sei o tempo que ten, e sei que non ten conserva. Eu prefiro facelo eu, aínda que non sea con un xabón de potasa, o sea, xabón potásico estaría guai, pero aínda que non sea con potasa dá exactamente o mismo. Ti un xabón que sea natural, que sea neutro, que non sea, que non teña perfumes, que non teña añadidos como un detergente de lavavajillas, por exemplo, eso non. Fago eu porque me resulta máis cómodo, pero sí que xa hai xabóns preparados. Como é o tratamento? Mira, se me estás falando, se aí en Portugal lle chamades aos piollos o que aquí en España lle chamamos pulgón, ou refieres aos da cabeza, que eu non sei a que te refieres, o sea, eu pensei que se chamaba pulgón en todos os sitios. Hai que ser insistente, porque o pulgón, é verdad que o dañamos e matámolo case ao momento con xabón, porque a súa piel está recuberta como por unha cerilla, unha grasilla, que ao botarlle o xabón queimalo, directamente queimase. Que pasa? Que pode quedar algún adulto que ao mellor estaba como máis por debaixo e non lle tocastes co xabón, porque lle hai que tocar na piel. Hai que tocar co xabón, senón non lle faz nada. Ti, imagínate, esta é unha xudía, non? Porque aquí vai o tallo, e aquí unha folla, e resulta que a folla aquí está che de pulgón, pero vas ti a botas o xabón aquí arriba, non fixastes nada, porque o xabón non é un químico, hai que ir abaixo e mollar xusto o corpo do pulgón, directamente. Entonces, ás veces non molla, e mañán ti paréceche que non matastes ningún, e sigue habendo. É claro que hai, entonces tens que volver a botar. Pero, ollo, cada día aí hai adultos que están poñendo ovos, cada día, na mesma ramiña. Hai adultos que poñen un ovo hoxe, outro mañán, outro pasado mañán, outros poñen pasado mañán. Mentras están dentro do ovo, o xabón potásico apenas lle fai nada, teñen que estar xa os ovos moi desarrollados para que o xabón potásico penetre neles e os pode matar. Entón, que pasa aí? Ti estás matando os adultos, pero mañán eclosionan ovos, van a abrir e van a salir as pequenas piollas, como ti lle chamas, entonces tens que volver a darlle, o sea, cando usamos o xabón potásico contra o pulgón, ao mellor tens que estar 15 días botándoyo, días alternos, cada 2 ou 3 días, pois vas e botasyo. E iso non indica, cando acabastes con todos, non indica que xa estás libre da plaga, porque un pulgón, hai moitos tipos de pulgóns, e moitos teñen alas cando son adultos,
pode vir voando da leira do veciño ou de unha planta que non tratastes e pousas outra vez e volve a empezar o ciclo. E en 15 días volves a ter a planta cruñada de pulgón e ti pensando, o xabón non lle fixo nada, si que lle fixo, pero volve a haber, porque o pulgón é así. Entonces hai que volver a insistir. Cando se poden podar os limoeiros? Mira, cando se recolle toda a colleita podeslle dar unha poda de saneamento. Saneamento significa, bueno, a ver, a un limoeiro ou un naranxeiro nunca se lle pode dar unha poda drástica como se lle pode dar a outro árbol ornamental ou a outro árbol frutal, por exemplo, non? Porque sufre moito. Pero se tes o árbol que o queres baixar de tamaño ou así, pois tes que ir este ano estas 3 ramas e po ano as outras 3. Non lle podes dar unha poda drástica porque pode non secar, pode acabar malamente. Entón, cando acabas de coller a colleita, pois non sei, en febreiro, marzo, abril, maio, pois daslle unha poda de saneamento. Iso é quitarlle moitas ramas que estean cruzadas ou baixalo un pouco das puntas ou se che colleu demasiado pulgón podeslle quitar casi todas os novos brotes e as ramas que estean secas, semisecas ou que quedaran, esas tamén as podes quitar. Pero a poda aos limoeiros ou naranxeiros é mellor no verán. Mira ti, en contradictorio de todo que de todos os demais frutales, non? Que se poden en outras épocas do ano, naranxeiros e limoeiros en agosto están mellor preparados para facerlle unha poda de rama, un pouco máis gorda, que o resto dos frutales. Alicia, Nusca, nunca se despista. Non digas falacias. Non me despisto. Cando se pode inxertar un limoeiro? Non te olvides de contestarnos de lo de variar los limoeiros. Gracias. Porque ao mellor acordábame, pero ao mellor acordábame cando acabase o directo. Que di... Bueno, espera, quen é a que di? Non digas falacias. Rafael, si eu deixo-me levar que me emociono e o meu cerebro se olvida dese cacho, desboto como listo, olvidouseme. Eso, pero vou a dicírvolo. A parte poética é que como que ten a figura do San Antonio, que diz que hai que tratar mal, poñeslle unha moneda no dedo que ten así para arriba, poñelo de espaldas á porta da casa, metelo nun vaso de agua ou de viño boca abaixo uns días, diz que hai que tratar mal, para que che vai a ver. Pois o limoeiro, a parte poética é esa tamén, que se hai que maltratar o limoeiro para que día limóns, porque se se trata ben, non dá. E a parte científica, aquí incluso se lle poñen, supoño que en todo... Espera, que estou a falar eu sola, tamén non falades nada. Estou a falar sola, teño que beber. Eso, a parte científica de variar un limoeiro. Aquí póñenselle pedras nas bifurcacións das ramas, cando fai a rama así, métenselle pedras aí e deixenselle quedar. Non se lle quitan nunca. O árbol vai abrasando a pedra pouco a pouco. E tamén se lle dan vareadas para pejarlle, non? Hai que pejar ao limoeiro unha vareada. Iso, a parte científica é que hai xertos frutales, isto non se pode facer a un masanceiro, non se pode facer a un peral, nin a unha cereixeira, nin moito menos a un melocotonero, a un pexejeiro, nin a unha pavía, nin a un, non sei, árboles de cuña. Non, isto non. Isto só é para naranxeiros, limoeiros, limas e tamén para os aguacates. E por que para estes árboles? Porque este tipo de árboles teñen unha parte leñosa e despois a súa tona non é unha corteza dura, é como se fora unha piel, casi parecida a nosa, pero máis dura, non? Entón, ti cando lle das as vareadas fuertes, ademais é a sudar, bum, bum, bum. Cando lle das as vareadas o que faz é como unhas pequeniñas lascas, como se foran daños. Non son daños que vayan a secar o árbol, pero si lle provocas uns daños na súa piel, porque, como vos digo, non ten unha corteza dura, pois non sei, pois como un masanceiro, como un pino, ou non? Ten unha piel un pouquiño máis
delicada, digamos, non? Como máis húmeda, máis carnosa, máis jugosa, máis como suculenta. E esas larcas, eses daños, o limoeiro non che está vendo a ti, non ve que hai unha persona ali que lle estea dando unhas vareadas, pero xíntias como un daño, e o árbol interpreto como que é un daño ambiental, o sea, que hai algo no ambiente que lle está dañando a piel, está facendo cicatrizar, o sea, está lle facendo daño. El interpreto como que hai un daño externo, non sei o que é, pero teño moitas feridas para curar, posiblemente esteamos no fin do mundo, pensa ele, porque hai un agente externo que me está dañando moito. Entón, vamos a facer unha cousa, voume esforzar, e vou facer o gran esforzo de botar moita flor, para botar moitos frutos, porque o que queren os limoeiros é continuar a especie. O sea, eles botan o fruto para continuar a especie. E pode ser que se asenten na comodidade de non botar frutos porque non lle vai moi ben o terreno ou porque non os tratastes ben ou tuvo algunha enfermedade e deixouse ir e deixou de botar flores, que iso pode pasar, e quedan como veraneando, e ao facerlle os daños o árbol interpreta que pode ser que poda morrer e di, non, vou a botar frutos. E por iso se lle dan as vareadas ou se lle poñen pedras nas bifurcacións para que el pense que hai aí un daño, que hai algo que lle está facendo mal. E por iso se varean os limoeiros e os naranxeiros. O que non ten sentido é varealos en San Juan, porque xa tiña que ser antes. Para min, porque agora xa están ca flor botada. O sea, se non botaron flor, a non ser que sea un árbol que sea de 2 anadas, o sea, que bote fruto 2 veces ao ano, e que estea agora empezando a querer botar flor. Entón, tenme sentido que agora neste mes que lle deas a paliza, a malleira. Entón, sí, porque así espabilalo para que boten máis flores. Quedouche sin contestar o de variar os limoeiros. Pois, listo, xa está contestado. Mi madre que aquí. Entonces, dices que el jabón que hacemos para la ropa con aceite reciclado y sosa sin más, vale? Sí, claro. O sea, ten cuidado, a ver, eu non sei en que proporcións ao mellor o estás facendo, pero se a ti non che fai daño na túa piel, ese sabón é sabón de potasa, de sosa. Bueno, non, escoita, potasa e sosa cáustica creo que é diferente, pero vale igual, ti podelo usar. O que tens que ter cuidado é que a cantidad. Ti cando fagas un sabón, eu non sei como usas as proporcións, canto tempo deixastes madurar, porque o sabón ten que madurar, senón queima, non? Unha vez que o faz, digo, é que enfría, hai non que deixar madurar, non? Un mes ou 2 meses ou que lle faga falta. Pero se ti só usas, o importante para botarlle un xabón a unha planta é que o xabón vai a facer... Voume quedar sin batería, me cago en todo. E dame tempo a acabar. Ai, non sei. Estaba na horta e non puse a cargar a tablet. Pero, bueno, vamos a mirar se me chega, senón pido refuerzos. Eso, o importante é que entendades é que o pulgón vaise a matar sí ou sí con calquera tipo de xabón. Calquera do mundo. Calquera. Que pasa? Que non podes usar un xabón que vai a facer mal ao pulgón, máis á planta. Porque hai moitos sabóns, tipo, non sei, os lavavajillas, por exemplo, non? O Fairy, por exemplo. Están ben para lavar a lousa? Vale. Incluso hai a xente que lle fai daño nas mans e que lles queima, que lle fai daño, ou que lle despelexa os dedos. Pois imaginadevos o que lle pode facer a unha xudía, pois tamén a pode queimar. Entón, buscamos o equilibrio entre usar un sabón que vai a dañar ao pulgón, que o vamos a matar, pero sin dañar a planta. O máis natural, sabón de potasa, o sea, sabón potásico, porque o potasio, ao final, ao transformarse, ao caer na terra, non vai envenenar a terra, porque o seu componente forma parte da estrutura normal e familiar das plantas.
Entonces, por eso buscamos acercarnos ao máis natural posible. Estou cansada de que haxa xente que me veña a dicir menudo traballo polos vídeos que fago eu do sabón potásico ou de xabón, pero natural. Sabón tipo lagarto váleme, o sabón que dicía esta muller váleme tamén, porque son sabóns como máis naturales, non teñen perfumes, non teñen o sea, aceite cortado con sosa ou con potasa, cortado, para que solidifique. Eso é o sabón máis natural, sin máis añadidos. Estou cansada de que a xente, de que haga destes titulados de taberna, que me veñan dicir, menudo traballo estás pasando aí, para nada, porque eu sempre usin o faire de toda a vida e a min vai-me ben, pareceme estupendo, o sea, pero non é o que eu vou a predicar no meu canal, nin vou a deixar, nin a permitir que ti o veñas dicir aquí, como se fora algo natural. O sea, eu borro eses comentarios, xa nin caso, o sea, pero que se o vexo, borro, porque non quero que ninguén lle entre lugar á dúda de dicir, mira, alguén dixo que o faire estaba ben, o faire é comodísimo, ti colles o faire, chorro de faire na agua e só botas rápido, claro. Pasar o traballo de facer o sabón potásico, desfacelo tal, e depois trituralo, esperar a que enfríe para depois... Claro que é un traballo, pero o comentario ese aí pode dar lugar a dúdas a que, ves, Nusca non sabía que o faire e tal, e joder, se esta persona o di é porque tamén vai ben. Claro que sí, vai ir ben, pero non lle vai ir ben á planta, nin ao medio do ecosistema das raíces, nin aos microorganismos que viven no noso chan. Entón, eu ese tipo de comentarios non me gusta que se fagan como se fora o mellor do mundo. Hai xente que lle bota gasolina a cochinilla algodonosa, me dixo un outro día. Xa, nada, directamente só aburrín, porque ti botelle o que queiras na túa horta, botelle o que queiras, pero non veñas dar consellos de tonterías ao meu vídeo, porque senón pode haber confusións aí, pode haber xente que diga, mira, pois con gasolina, que este home tamén lle bota gasolina, a cochinilla, para non gastar os cartos no aceite de nin. Bueno, vamos a ver que me estou... Vamos a ver. Hola, Nusca, necesito ayuda con los calabacines. Pois aí vou eu, aí vai Nusca a la ayuda. Tarán. Me producen mucho, pero non recojo nada. Empiezan a crecer y se pone la punta amarilla y pudre. Bueno, mira, Mari, tes un problema de polinización. Quero pensar que non estás usando insecticida ningún na túa horta ou polo menos onde está o calabacín. É o punto número 1, porque calquera tipo de insecticida non é selectivo. Os insecticidas van a matar o que ti pensabas que era unha plaga, pero tamén van a matar os insectos polinizadores. No caso do calabacín, necesita polinizadores. Falle falta sí ou sí que alguén o polinice. Se non tes polinizadores, telo que facer ti á man. Iso é o punto número 1. Quero pensar que non usas insecticidas e que ese tema non é o problema. Entón, vámonos ao que pode ser outro problema. Quero pensar tamén que mirastes o meu vídeo de como entutorar e coidar e podar os calabacíns e como ilos amarrando, porque os calabacíns teñen que estar entutorados, teñen que ter un tutor, unha guía que pode ser unha vara como lle poño eu, pode ser un ferro, poden ser 2 para ir amarrando aí máis cómodamente, ou pode ser unha cana de lais a lais con un cordel, e cada calabacín con un cordel que vayas amarrando ou dándolle voltas alrededor. Iso é, a ver, que tamén digo-vos que vou dar charlas por aí, moita xente dime, pois eu non sen tutorín nunca na miña vida, bueno, pero tens que ter problemas de mala polinización á forza, porque cando está pousado no chan, ao principio é maravilloso, porque é como un repolo, botache as folliñas, botache aquí os calabacíns, todo ben, todo genial, todo cerquiña do chan, pero claro, o calabacín cando empeza a crecer non ten forza, nin capacidade, nin estrutura para manterse erguido, entón o que fai é caer no chan, cae sobre os seus propios frutos, sobre as súas propias flores, sobre as súas propias follas.
empezan os hongos, problema de hongos, xa vamos a ter oídio, o primeiro, iso o primeiro, se non veñen botritis alternaria ou outro tipo de plagas que lle poden atacar. Temos o calabacín tirado no chan. Todos estes que están aquí con bafo, con humedad, sin lle dar o sol, sin lle dar o aire, sin estar en secos, non van a ter unha boa polinización, eso aseguro eu. E as flores que ao mellor queden para este lado, ollo, o calabacín bota flor macho e flor femia. Si bota para aquí dúas flores femia, e resulta que as flores machos están para o lado da lá, xa temos un problema. Entón, quero pensar que tamén o tes en tutorado. Primeiro, que non botas insecticidas. Segundo, que o tes en tutorado, pero ainda así tes ese pequeno problema. Pois vamos a outra solución. O calabacín, a flor femia xa nace aberta, o sea, enseguida abre. A flor femia ven co fruto, nótalo ben, se miras un vídeo dos meus, enseño perfectamente cal eu, e valo a notar perfectísimamente a primeira, sin lugar a dudas, e máis, non che vai a quedar dudas para nunca máis, valo a aprender unha vez, e xa nunca máis te vas a olvidar. Entón, a flor femia abre enseguida, a flor macho nace engruñada, é retorcida, e queda cerrada. Abre, e depois a logo serra para murchar, é seca. Bueno, pois, se ti non usas insecticidas, tes os calabacíns levantados en tutorados e sigues tendo problema de polinización, tes que empezar a polinizar ti a man, porque aí hai un problema de humedad. E o polen mollado non poliniza, non cuaja os frutos. E iso de que che amarillean e che pudren, pois, eso, é falta de polinización e son como abortos, son abortos de frutas que non foron polinizadas. Por que? Porque o fruto, a flor femia, xa nace co fruto. Se é polinizado, o fruto vai avante. Se non é polinizado, ese fruto é un aborto, porque o fruto xa está, desde que nace xa a flor, xa nace co frutiño detrás. Entón, se non é polinizado, abórtase. Entón, morre, pois, cando é deste tamaño, máis ou menos, 7, 8, 10 centímetros, e xa che morren. Entón, ti tens que coller, ademais, teño outro vídeo, como polinizar a man as flores dos calabacíns. Tes tarea pendiente, tes que mirar. Colles a flor macho, ábrela, seca, nunca unha flor que xa está ruchada, o sea que, como os dixe, non? Sale a flor macho, cerrada, abre, cando acabou o seu traballo, volve a cerrar así, e seca, ponse castaña, en vez de estar amarilla. Bueno, non vale de nada coller unha flor que xa estuvo aberta e pecha. O sea, ou cando está abrindo, ou cando está super aberta. Entón, escollémola e temos que ir polinizar a man as flores femias. Polo menos para darlle ese impulso mentras non veña o bo tempo, porque posiblemente haga moita humedad no teu. Quero pensar que ao mellor tamén notas nun invernadero que non abres o invernadero para cairé e que haga moito bafo de humedad no invernadero, porque se é así, tes un problema de humedad tamén. E o polo mollado non poliniza. Entón, tes tarea pendiente, Titulados de taberna. Hai moitísimos. Cuñaos destes que se apoian na taberna e ese non ten idea do que está dicindo. Eu toda a vida lle botín jasoi ao pulgón. Vai falta estar a poñer. Ponos outra aquí. Paja Manolo. Eses anos. Sí. Teño un concuat que comprei o ano pasado e non ten flor. Debería darlle tamén unha malleira? Non, por favor, María, comprástelo o ano pasado. É un árbol pequeno, Dios mío, é pequeno en por sí, pero dalle 2 anos ou 3 sin problema ninguna que se adapte ao sitio. Estamos falando dun concuat. Un concuat é un tipo de árbol que ten un crecimento máis lento aínda que un naranxeiro. Dalle tempo, non teñas presa, non queiras comer fruta ao ano seguinte, porque eses árboles que dan fruta xa ao ano seguinte, en 2 ou 3 anos xa acabaron de dar e pois tens que comprar outro. Deixa o concuat tranquilo, que non ten problema ningún. Ti coido, aireo, deixa que non haga nada ao seu alrededor, plántalle flores, cerca, plántalle flores, plántalle tajetes, plántalle, non sei, borraja, por exemplo, ou plántalle pequenas margaritas rastreras, ou, por exemplo, podeslle plantar tamén capuchina, ou calquera outra flor que vai a atraer polinizadores. Cerquiña, que lle fai moi ben. O sea, os polinizadores están ali, unha flor que haxa, van a polinizar.
Se non hai polinizadores, non. Pero os polinizadores atraémolos facéndolle a vida agradable, dixíndolle, mirade pa aquí que me mandou Nusca plantar flores, pois planta flores cerca, e se non queres plantalas no chan, en macetas, pero cerca do arboliño, e vas a axudar un montón, xa verás. Ese da gasolina é un de Arabia que lle sobra. Pois sí, pode ser. Los llamados cuñados, deses hai, sí, hai moitos. Nunca escoitei o da gasolina, tampouco eu, hasta que me puso, ademais puso o remedio como había que facelo e todo, non fai falta que fagas eso, se mi má, menudo traballo estás a pasar, co fácil que é facer, bueno, non sei como era o invento que facía ele. Eu fai o invento, pero fai non para ti, pero non veñas poñer aquí ese invento, porque ainda tuvo máis que dicir que a min, entón, pois, só o loquinho. Marchou que tiña que marchar. María, temos moitos cuñados, temos tantos cuñados como plagas, tamén é verdade. Eu insertei unha naranxeira e despois de varios intentos a agarrarme en este mes despega moi ben a piel, por eso se inserta de yema, non sei nin de que está falando, dun inserto dun naranxeiro. Me encantas, Nusca, desta aprendendo gallego, ves? A mí moito me gusta, mira, hoxe tamén un comentario moi bonito no meu canal de YouTube, poñía, bueno, non sei de onde era, creo que non poñía de onde era, pero ponme, no soy gallega, no sé gallego e entiendo prácticamente todo e me encanta todo isto que pone, non? Referíndose no vídeo que puxen esta semana da radio gallega. Entonces, claro, díala, por favor, ¿me podrían mandar el número de teléfono escrito? Porque se me escapan los números. Claro, a maneira de pronunciar 751, 762, 762, claro, a mellor pechámonos moito e non me entendía os números, pero non me estaba pedindo nin que lle falara no seu idioma, nin en castellano, nin nada. Pedíame, por favor, o número de teléfono da radio para mandarme algunha consulta, supoño, que estaba entendendo perfectamente. O sea, a min encanta máis xente que quere entender, porque, a ver, eu, que unha persona que me fale en castellano, se me fale en inglés, xa nada, entendo, que non entenda gallego, pero unha persona que en castellano me diga que non entende nada, non me estou enterando de nada, eso poñen así todos os días, en todos os vídeos, me estou enterando de nada. Usted que habla solo para gallegos? Hijo eu, sí, solo para gallegos, non sei como te llegó a mi vídeo, la verdad que non lo entiendo, como te pudo llegar mi vídeo si é solo para gallegos. Además, le pusí la frontera bien pusida y non sei como se me fue para outro país donde non hablan mi idioma. Estoy disfrutando de unos guisantes que compré en la feria, crudos, exquisitos. Alicia fai como a min, aí Alicia Fariña, nos plantaste, claro, bueno, Alicia é das que ten mérito, das que non ten horta, está aquí a escoitarme falar de horta. Iso é ten moitísimo mérito, Soy del Bierzo, pois, bueno, Alicia, que che aproveiten os chícharos, a min encantan os chícharos crudos moito máis que cociñados, Bueno, tamén direi, salteados gustame moito, sin coser, Eu xa sabedes que eu son crude vegana ou algo así. Eu collo os chícharos sin coselos en agua, sin cociñalos, fago o meu salteado de allo, aceite de oliva, un pouquiño de bacon ou de salmón, que me gustan as dúas cousas, dependendo se teño gana de carne ou peixe, de que está iso de que resendes a gloria, boto os chícharos, remexo así un pouquiño, unha cucharadiña de fariña, pero pouquiña, e remexo, e deixo que vaya facendo como un arroz. E despois boto unha pouquiña agua do grifo, para que arroz, pero moi pouquiña, 4 cucharadiñas, para que colla como unha salsiña espesa, queda verde clariña, e como os chícharos así a cucharadas. Tivos que facer a receta dos meus chícharos salteados, que eu penso que ninguén os fai así, pero eu fagos así, riquísimos, riquísimos. Eu non sei a batería que me queda, espera. Onde se miraba? 9%! Ah, se son as 9 tamén! Chegou
quedame un 9 por 100 e xa van a ser as 9. A ver, quen me conta por aquí algo? Eso, cochinilla algodonosa, eso es lo que tiene mi planta a la que estoy tratando de curar con agua de jabón lagarto. Non vale para nada. Dime rápido, antes de que marche, socias, dime en que planta a tes, escríbemo, que estou pendiente, dime en que planta a tes. Nusca, entón, os que están preto dunha central nuclear podenlle botar plutonio? Sí, claro, creo que aí xa non nace cochinilla algodonosa, nin pulgón, nin nada deso. A cochinilla non a quitas con sabón potásico. Eso eu estou dicindo, eu quero que me escriban que planta a ten. Yo soy valenciana y lo entiendo casi todo. ¡Ah, gracias, señora valenciana! Virginia, gracias. Yo sé que se entiende. Cando unha persona, falando castellano, me di que non me entende, eu sei que non é por falta de entender. É por unha rabia ancestral que se lle ten aos gallegos, aos de Galicia, aos palurdos, aos paletos, aos de la Galicia interior. É eso, eu sei que é eso. A ver se nos escribe. Receta de los chícharos, porfa. Pois xa está. Teño que facer a receta dos chícharos, porque a min encántanme. Este ano estou recollendo esas tan buísimos. Pois, María, a ver se lle cae esta semana xa a receta dos chícharos. É de la familia de las suculentas. É que as suculentas... Mira, van a ver, é que hai moitos tipos de suculentas, e se non me sabes dicir cal é, estaría genial. Mándame unha foto á radio, porfa, porque vamos a ver, hai suculentas que che soportan perfectamente o aceite de nin. Con un pincel é botado encima solo da cochinilla, dese bultiño blanco. É porque, dis ti, non quitala a man, tamén a podes quitar a man, pero donde hai unha cochinilla algodonosa con algodón, posiblemente haba un pequeno corte aí donde meteu os seus ovos. E ti, porque quites a grande, non quitastes o problema, porque o ovo vai a eclosionar e vai a volver a haber outra vez cochinilla algodonosa. Por iso é tan mala de quitar. Que conseguimos co aceite de nin? Estou apurando porque teño medo que se me acaba a batería. Que conseguimos botando o aceite de nin? O aceite de nin é moi denso, é un aceite refinado, é moi espeso. E o que consigue é, en riba dos insectos, a fogos non son capaces a respirar, pero nin eles, nin os ovos non son capaces a eclosionar, e se eclosionan e salen para fora, encontrase con esa barrera pegañenta que nos deixa respirar e se mueren ahogados. Que pasa cal é o problema, non de usar aceite de nin ou aceite de parafina, que son moi bons na horta, pero hai que usalos con sentido. Que, dependendo da planta, pode a queimar, pode facer daño. Entón, as suculentas, se é destas, ti pensa, se é deste tipo de suculentas que parece que teñen como un polvillo gris, que son como máis grisáceas, que ti se lle tocas co dedo, queda a marca do dedo aí, nesas vai con moito cuidado. Ora, se é unha suculenta verde ou blanca ou variegada, pero é verde, non ten ese polvillo como gris, que hai moito tipo de suculentas, ti colle un pinceliño, máis ben un pouquiño duro, ainda que sea de cadena xian, e con paciencia botaslle unha gotiña encima de cada unha de onde este a cochinilla, xusto aí, porque aí vai a haber ninfas e ovos e tamén os matas, porque senón non vale de nada. Quitalas á man non vale de nada. Quitalas cun bastoncillo con alcohol tamén pode funcionar, pero é máis mala de quitar, tens que estar como insistindo moitas máis veces, porque o alcohol non mata os ovos. Eu enseñín o outro día, enseñín o que é unha cochinilla algodonosa, nun vídeo, ademais, vou non volver a reproducir, que o vino na galería hoxe, e dixo, vou non volver a poñer, para que vexades o que é unha cochinilla algodonosa. Realmente é como unha especie de pulga, moi parecida a unha pulga, non salta, pero é moi parecida a unha pulga, simplemente que cando se ancla ao sitio no que queda, vai criando como ese algodón para protegerse, e dentro dese algodón reprodúcense, comen, crían, cajan, poñen ovos, todo dentro dese algodón, non se moven, viven aí, dentro dese algodón.
Entón, por eso, o que é o alcohol solo, non, sí, pero non é tan eficaz. O aceite sí que o é. Sí, aceite, o aceite de nin. Bueno, pois nada, chegou unha batería, mi madre, que mogollón de mensajes me quedaban, que tengan ustedes unha buena semana, bueno, pois, e aunque non falo gallego, pero xa puxo unha palabra, moitísimas grazas, Antonia, polo esfuerzo de poñer, non falo gallego, te entiendo casi perfectamente y me encanta la musicalidad del idioma y tu forma de expresarte. Vou a acabar creendo, porque é algo que me dicides tanto e tanto que me vou a acabar creendo. O sea, vou a acabar creendo que son a hostia comunicando, que o fago super ben. Bueno, pois nada, eso, que tengan unha excelente semana, besos para todos, Carliña, a fillada, Mar, eu non teño horta, é verdad, que Mar sempre está aí e non ten horta, nin maceta siquera, non ten nin no balcón. Alicia Fariña, que che aproveiten os chícharos, moi boa noite, Ignacia, que tamén estaba por aquí, non vin comentarios ningúns nela, pero eso, Virginia, Cuntilla, Antonio, desde Rumanía, Antonio Carballo, sóname, o apellido, ao velo así, xa me sona. Bueno, miña querida xentiña, como vos dije sempre, eu espero por consultas vosas na radio. Tenes que ter paciencia, porque están chegando tantas... Para a semana xa me empeza Iago, porque parece que hai aí un pouco de, como de desorden ordenado aí, que as preguntas, que as respostas, cos audios que mo repiten, pero xa chega o ordenador de todo, e xa nos vai a poñer todo ben. Así que, miña querida xentiña, nusca o halago é público as críticas en privado, pero faz genial. Moitísimas gracias, de verdad, por estar aquí comigo un domingo máis, aguantándome, porque a mí gustame falar, pero vos tamén vos gusta escoitar, Bueno, facemos bo tandem. Veña, un biquiño.